Como ven sendo habitual cada ano, o venres 24 de abril no Polideportivo Municipal de Venecia terá lugar a 14ª homenaxe aos maiores. A concelleira de Servizos Sociais e Sanidade, Balbina Lojo, explicou polo miúdo os detalles da cerimonia. 24 de abril pois tenemos a 16ª xuntanza dos nosos maiores. Como todos sabedes, ano a ano estamos levando esta festa a que os nosos maiores é un día especial para eles, xa que se reúnen, xúntanse, bailan e é un día distinto tamén para o noso concello. Como ven sendo habitual, pois o día 24 ás 12 da mañá teremos unha misa solemne na Igrexa Parroquial de Santiago de Apobra do Deán, cantada polo coro Laudación, ao cal temos que agradecer tamén que ano tras ano está colaborando con nós. Nas 14:30, pois temos o Santar de Confraternidade, como ven sendo habitual no Polideportivo Municipal de Venecia, e ao rematar, pois habrá baile amenizado pola Orquesta Odisea. Este día é un día de festa para todos, en especial para as persoas maiores, e dende o Concello pretenden seguir facendo este tipo de homenaxes ano tras ano. Este ano homenaxearán aos centenarios do Concello da Pobra. Esta festa para nós é unha festa que todos os maiores xuntos fan posible que ese día sea para eles. Un día de distracción, un día de amistad, un día de confraternidad, un día que desde a mañán hasta a noite, empezando cun acto religioso dunha misa, terminando coa Orquesta Odisea, despois de xantar todos xuntos. Para anotarse, poden pasar polas oficinas do Concello a partir do luns 16 de marzo, en horario de 5 a 8 da tarde de luns a venres, a entrada e polo Xulgado da Paz na primeira planta.